máis de 2,4 millóns de euros en investimentos. Este é o balance que fai o goberno outense despois de preto de 2 anos á fronte do concello. Segundo informou o rexedor local, son preto de medio cento de obras, algunha delas xa executadas ou con traballos en marcha e outras xa licitadas, que o goberno saínte da moción de censura do vindeiro martes deberá afrontar. Unha parte importante desas actuacións tiveron como finalidade a humanización de diversos espazos na propia vila da Serra, como é o caso do acondicionamento da praza do Concello, a segunda fase da Rúa da Capela ou a obra levada a cabo na Rúa Doutor Esperante. Esta era unha obra moi demandada pola veciñanza, estamos falando dunha das rúas principais daqui da Serra de Outes e a nosa intención era continuar cos proxectos de humanización que se puseron en marcha xa en 2019 e que continuaron neste actual mandato. A estas dúas actuacións sumarase tamén en breve a obra de conexión do paseo fluvial da Horta do Muiño co centro urbano. Tamén se realizaron obras de ampliación e renovación no céspede do campo de fútbol municipal ou a sustitución das luminarias, así como na Casa da Cultura. Non só se cambiou as barandas, sino que se fixo unha remodelación completa das diferentes alturas donde se ubican as butacas para justamente gañar ese ángulo. A maiores, dentro desta obra que ronda os 30.000 euros de investimento, fixose un lavado e pintado de todos os paramentos exteriores da Casa da Cultura, e isto é importante resaltado porque facía décadas que non se facía, de feito temos dúbidas incluso que se fixera algunha vez dende que se construiu este edificio fai 25 anos. Outra das actuacións pendentes será prevista na planta alta do antigo Colexio de Roo, para convertela nun espazo multiusos e local de ensaio para as diferentes agrupacións locais. Un uso cultural para desfrute da veciñanza do Concello de Outes. É unha infraestructura que xa existe, é a planta superior do que agora mesmo se usa como escola infantil e, polo tanto, ten todo o sentido do mundo arranxalo, simplemente dende un punto de vista de conservación e mantemento de infraestructuras municipais, pero tamén o óptimo é darlle justamente ese novo uso necesario, posto que o colexio novo, que agora mesmo tamén é titularidade municipal, témolo comprometido coa Asociación de Discapacitados da Bisbarra de Muros para unha futura residencia de persoas con gran dependencia. En palabras do alcalde Manolo González, son todas elas actuacións que non son froito da improvisación, senón do traballo e da planificación levada a cabo durante este tempo polo goberno municipal.